Foron dos intelectuais galegos do exilio e dos aveciñados na Argentina, coñecese moi pouco entre nós o escritor Xermán Arciniegas. Pola nosa parte chegamos a saber del aló nos mediados do pasado século. Primeiro, a través das súas colaboracións en revistas literarias, despois, ao nos converter en lectores de algúns dos seus libros. Pareceu-nos escritor de pluma alerta e galana, tamén home de propensión viaxeira, esculcador curioso de todos os recantos que visitaba. Falábase de que fuxía do sedentarismo que adoitaba impor a vida intelectual, pois iso se botaba a percorrer povos e cidades de tantas latitudes. Arciniegas viaxaba para ollar, prefería nese sentido o vagabundeo ao turista. Entendía que este produto típico dos días actuais non ollaba nada ou case nada, mesmamente por mor da perfecta organización das súas viaxes. En troque, o outro andarego, o vagabundo, guindábase polos camiños do mundo a voz de Deus cos ollos ben abertos ao que saíse. Foi toda unha das súas correrías, foi un libro do que moito gostamos. Italia, guía para vagabundos. Tratábase dun libro original que non emparentaba con ningún outro da súa vasta obra, con estilo alado, sugestivo, de refinada cultura, daba unha singular visión das homes e das cousas, das paisaxes, dos feitos históricos, dos cotiáns, da realidade inmediata de que pertenecía ao pasado. A mirada atenta, perficaz de Arciniegas non paraba de xerrar. Observaba todo canto en Italia era decente de se observar e comentar. Veleía unha moza, Praza Maior, Milán, a fonte, a catedral. Fronte a catedral, eu, a miña beira, un home calquera. Naturalmente, encetamos un coloquio.